Boas tardes a todos, estamos aquí hoxe Inés, Hola. Noelia, xurado do concurso Canta con Ames 2022 e queríamos animarvos a que vos apuntásedes canto antes ata o 13 de xuño. O novo concurso de Canta con Ames, o deste ano. Que che parece, Inés? Perfecto, pero como hai que apuntarse? Porque a verdade é que non teño nin idea onde hai que mandar, que hai que facer. Pois ti mira, eres experta en estes afares. Temos un correo electrónico para as inscripcións da xente que se anime, que é amesnarrua@gmail.com. Aí é onde tedes que mirar para apuntarvos e tedes as bases publicadas na páxina do Concello www.concellodeames.gal. Pois sí, pois é moi fácil, hai que mandar un vídeo, non? Exacto. Ou que millaches ti? Sí, eu concursei o ano pasado e na miña categoría, porque, bueno, recórdovos que hai categoría infantil ata 12 anos, categoría xuvenil de 13 a 20 anos, categoría senior de 21 a 40, o sea, a miña, e super senior de 41 anos en adiante. Non temos límite, non hai temos límite, verdad, Inés? No, o que pasa que, bueno, sona un pouco raro de super senior, pero bueno, é por darlle unha categoría de super. Efectivamente, efectivamente. A esos veteranos de guerra que veñen a cantarnos. Así que anímense xa. Vai haber dúas preseleccións, unha no Milladoiro e outra en Bertamiráns, que son o 1 e o 8 de xullo, pero despois estará a gran semifinal no Milladoiro e a gran final o 27 de agosto, que quen chega lá, Correcto. pois será en Bertamiráns e vai a estar genial como estuvo o ano pasado. Además, creo que vai haber algún agasallo por aí, pero non quero adiantarme. Non se pode, Inés. Eso todo son secretos. Son secretos, sorpresas. Non se pode, non se agasallos. pode. Entón, que che parece si animamos un pouquiño e cantamos unha peciña? Veña, vamos a cantar algo ti máis. E eu para animar o Sí, concurso. pareceme perfecto. Pois veña, vamos Veña, alá. vai, Non vale reírse, vale? Vamos No, alá. que vai salir moi ben. Vamos alá. Nos que somos categorías a super senior? Non Senior? somos super senior, somos senior. Relájate, Somos vale? super. Exacto. Canta con ames, vente xa, canta con ames, non has dubidar, canta con ames, e terás un verán especial. Canta con ames, vente xa, canta con ames, non has dubidar, canta con ames, e terás un verán especial. Animadevos. Ánimo a todos, chicos, ata o 13 de xuño. Moitos bicos.